Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo ao pleno do día 4/6 de 2026, coa seguinte orde do día. Parte resolutiva. A aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 7/5 do 2026 e da sesión extraordinaria do 15/5 de 2026. Queda aprobada. Punto número 2. A aprobación se procede da proposta de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito 2026-1, proposta 2026-G006/000164. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois traemos aquí, como ben di a alcaldesa, o recoñecemento extrajudicial, o primeiro recoñecemento extrajudicial de 2026, por un importe inferior a 46.000 euros, no que se inclúen facturas que entraron no 2025, que non se tramitaron por ser de recoñecemento extrajudicial, servizos prestados no 2024, facturas que entraron no 2026, pero os servizos non foron prestados no 2025, e facturas que entraron no 2025, pero que foron conformadas polos funcionarios e funcionarias ou concelleiros e concelleiras no 2026. Entón, bueno, pois ese importe de, claro, estamos mediado o ano e un importe de 46.000 euros que creo que é un valor engadido para o traballo das concelleiras e concelleiros deste goberno e do personal de tesourería, que tamén fixo un gran esforzo para traer este pequeno extrajudicial ao día de hoxe. Partido Popular. Vale. Partido Socialista. O noso grupo vai votar a favor deste recoñecemento porque entendemos que os proveedores e as empresas teñen dereito a cobrar polo seu traballo. O concelleiro decía que este era o primeiro recoñecemento extrajudicial deste ano, esperemos tamén que ese sea o último. Pedimos a este goberno que teña un pouco de control do gasto das facturas e da facturación para que non se volva a repetir. Sí, voceiro do BNG. Bueno, como se dixo ano pasado, este goberno tomou medidas extraordinarias en todos os ámbitos, tanto nos gastos como nos ingresos, con un control exhaustivo. Fomos capaces de remontar máis de 2,5 millóns de extrajudicial que tiñamos por as razóns que explicamos o ano pasado, e creo que non é preciso reiterar. Tomamos importantes medidas nos ingresos e importantísimas medidas no control de gasto, entre elas a contratación de determinados servizos como a electricidade, que está acreditado agora cos números que efectivamente surtiron o seu efecto. E é un traballo moi importante por parte da intervención municipal, donde o goberno se axustou efectivamente. E temos nada máis que decir neste pleno que temos que agradecerlle á Diputación Provincial o xiro que deu no POS+, que nos favoreceu muitísimo a darlle liquidez ao Concello en momentos un pouco xustos, como foi o ano 24 e o ano 25, e que permitiu que este Concello que adiantase moito diñeiro, pagase todas as facturas pendentes no ano 25 do ano anterior, e que este ano teñamos un extrajudicial que deriva fundamentalmente aos proveedores, principalmente por, as eléctricas non hai que entrar xa en explicalo, que presentan tarde as cousas, e depois algún proveedor que presentou, efectivamente, con retraso, algunha factura que soportan moi pouquiño diñeiro no que é o orzamento municipal. Pois pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 3. A aprobación se procede da desestimación da solicitude de recoñecemento de compatibilidade da empregada Adelaida Fátima Abad Isla, proposta 2026-G006/000161. Ten a palabra o concelleiro de Servicios Sociais.
Bueno, pois o expediente estuvo aí a disposición de toda a corporación, levouse a comisión informativa e, bueno, tratase da solicitude, como moitas outras, dunha traballadora do Concello, e que os informes, en este caso xurídicos, determinan que non sería favorable outorgar esta compatibilidade. Mais alá do informe, o Pleno ten plena soberanía e competencia de estimar o contrario, non? Pero, desde o Goberno, estimamos que o que hai que facer é desestimar a proposta, a solicitude da funcionaria e aprobar, obviamente, o punto tal como ven, xa que existe un conflito de intereses, digamos, nesta solicitude de incompatibilidade. Partido Popular, Partido Socialista, Izquierda Unida, nada. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Punto número 4. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para o impulso dun regulamento xeral de gradación social das tasas municipais e da modificación coordinada das ordenanzas fiscais do Concello de Fene. Proposta 2026/G006/000-188. Ten a palabra a vicevoceira do Partido Popular. Bueno, esta moción que se trae para o seu debate e votación no Pleno do Concello de Fene pois ten unha exposición de motivos moi sinxela. A realidade que se está vivindo neste Concello, como ben decía antes o concelleiro voceiro do BNG, está realizando unha recaudación insólita entre o tasazo da basura a que obligaron a pagar os veciños e despois coa recaudación dos recolectores da auga, que esa sí que é unha obligación e que se está cobrando con períodos anteriores. É dicir, as contas do Concello nunca tan ben estiveron a nivel de ingresos. A nivel de gastos, pois poderíamos ter outra opinión, pero non este punto. As ordenanzas municipais que se recollen neste Concello, as tasas, establecen unha serie de bonificacións ou de exencións, pero entre elas impiden que unha persona ou unha familia que teña un vehículo na súa casa non se poda acoller a esa exención das tasas, simplemente por ter un vehículo. Co tema da tasa de basura, tan inxustamente imposta aos veciños e as veciñas de Fene, nunha vivienda onde exista un vehículo non se poden acoller a esa exención. A día de hoxe, no ano 2026, en que casa non existe un vehículo? Porque aparte, ni se fai distinción se un vehículo de alta gama, se un vehículo de baixa gama, non. Simplemente ter un vehículo, con mellor, ni siquiera arranca. O único que se está a pagar son os impostos, o rodaxe, etc. E por eso xa queda excluída esa familia. Nos parece algo que resulta increíble, que está totalmente denostado no tempo e que é rancio e hai que totalmente retirar de todas as ordenanzas e as tasas que existen. A exposición de motivos, vou a proceder a súa lectura. O artigo 24.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004, do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, habilita as entidades locais para establecer criterios de capacidade económica na determinación da gradación da taxa municipal. Ao beiro desta previsión legal, o Concello de Fene incorporou en distintas ordenanzas fiscais municipais mecanismo de gradación social destinados a adaptar determinadas tasas municipais á situación económica das unidades familiares. Porén, a regulación actualmente existente atópase dispersa en diferentes ordenanzas, dificultando a súa interpretación sistemática, a súa actualización, coordinación e aplicación homoxénea dos criterios sociais. Entre os requisitos actualmente previstos figura a exclusión automática daquelas persoas solicitantes pola asistencia dun vehículo no domicilio familiar, independentemente da titularidade efectiva, do valor económico do vehículo, da súa antigüedade ou da súa necesidade por razóns laborais, asistenciais ou territoriais. Este criterio suscita dúbidas de proporcionalidade e adecuación á realidade social e territorial do municipio, especialmente en relación
coa necesidade de mobilidade en contornas con insuficiente transporte público e coa inexistencia de criterios correctores que permiten ponderar adecuadamente a capacidade económica real das unidades familiares. Así mesmo, existen modelos alternativos noutros concellos baseados prioritariamente na renda, no IPREN, na composición da unidade familiar e na situación socioeconómica efectiva, sen establecer exclusións automáticas vinculadas á mera existencia dun vehículo. Por outra banda, a dispersión normativa actual pode provocar contradiccións, inseguridade xurídica e dificultades de aplicación administrativa, resultando convinte avanzar cara a unha regulación común e coordinada dos criterios sociais aplicables ás tasas municipais. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno Municipal a iniciar os traballos técnicos, económicos e xurídicos necesarios para a elaboración dun regulamento xeral de gradación social das tasas municipal do Concello de Fene. Segundo, que dito regulamento unifique os criterios aplicables a bonificacións, reduccións e gradacións fiscais de carácter social, atendendo prioritariamente a capacidade económica real das unidades familiares. Terceiro, que no marco da elaboración do regulamento se revisen especificamente o actual criterio de exclusión automática vinculada á posesión de vehículos, incorporando criterios de proporcionalidade relacionados co valor económico do vehículo, a súa antigüedade, a súa necesidade laboral ou asistencial e demais circunstancias sociais concorrentes. Cuarto, que a tramitación do futuro regulamento se Ahora. Cuarto, que a tramitación do futuro regulamento se acompañe de modificacións simultáneas das ordenanzas fiscais municipais afectadas, eliminando duplicidades e evitando contradicións normativas entre a regulación xeral e as disposicións específicas actualmente vixentes. Quinto, que durante o proceso de elaboración normativa se dé a participación aos grupos municipais e os servicios técnicos municipais e as entidades sociais do municipio. E sexto, dar conta ao Pleno do estado de tramitación dos traballos no prazo máximo de 6 meses desde a aprobación da presente moción. Como decíamos ao principio da nosa intervención, o traer esta moción a este Pleno ven motivada principalmente por eso, polos tasas, impostos que están afectando, que están asfixiando a moitas familias de Fene e que son impostos por este Concello de Fene, que é o que ten competencia para regulalos e impoñéndolos. Como nós somos os competentes, pois nos consideramos que hai moitas familias que se poderían beneficiar, neste caso, por exemplo, da tasa da basura, que, bueno, reiteramos por activa e por pasiva, nos parece algo injusto que os veciños de Fene teñan que asumir ese tasazo. E parte principalmente por eso, pero que se busca tamén a creación dun regulamento, non solamente ir específico, no que se recollan uns criterios xerais de bonificación das distintas tasas que existan para que non existan contradicións e con uns criterios, como decimos, unificados a que cada persona se pode informar e se pode acoller a hora de solicitalas. Partido Socialista. O Grupo Socialista vai apoiar esta moción porque compartimos o obxectivo fundamental que é garantir que as bonificacións e reducións das tasas municipais respondan á situación económica real das persoas. Este apoio resulta perfectamente coherente desde unha perspectiva progresista e de xustiza social. Non obstante, queríamos pedir que se engada unha emenda engadindo unha frase no punto número 2, onde di que dito regulamento unifique os criterios aplicables ás bonificacións, reducións e gradacións fiscais de carácter social, atendendo prioritariamente a capacidade económica real das unidades familiares, incluindo indicadores de vulnerabilidade social complementarios á renda. Isto quere dicir que se inclúan indicadores que teñan en conta aspectos como ser unha familia monoparental, incluir persoas con discapacidade ou persoas vítimas de violencia de xénero, desempregados de longa duración, etc. Non obstante, imos apoiar esta moción.
Esquerda Unida. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, nós vamos a votar a favor esta moción, entendendo que, efectivamente, a estas alturas hai moitos regulamentos, moitas ordenanzas que están, pois, obsoletas, que foron quedando obsoletas e que hai que adaptalas á realidade, bueno, pois, á realidade social e da vida que temos agora na actualidade. Por lo tanto, o noso voto vai a ser a favor. BNG. Bueno, as ordenanzas fiscais actuais foron aprobadas en distintos momentos por este pleno. É certo que a meirande parte delas, sobre todo as que regulan tasas, están obsoletas en algúns aspectos, e tamén é certo que todas elas recollen distinto tipo de bonificacións ou de distinto tipo de graduacións e que en algúns casos non coinciden, é dicir, non son iguais as de deportes, as do lixo, as da auga, as do saneamento, a depuradora, os bombeos, digamos, que hai moitas tasas, cada unha feita en un tempo diferente e cada unha con distinto tipo de gradacións. Hai que dicir que todas elas teñen gradacións de tasas, pero desde o BNG sí coincidimos coa idea de que se impulse este regulamento e, polo tanto, vamos a apoiar a moción e nos parece moi interesante. E é certo que as familias hoxe en día están nunha situación, sobre todo, de perda de poder adquisitivo moi importante pola subida de precios. Subida de precios e conxelación de salarios. Ou subidas dos salarios moi leves en función da subida de prezos. En todo caso, a distancia entre os salarios, as pensións, etc., e os prezos cada vez é máis amplia. Pero eu quero lembrarlle ao Partido Popular que de 2011 a 2015 gobernou este Concello no peor momento, e non é un invento meu, había un 26% de paro no Estado español no ano 2013, xusto despois da crise financiera que sacudiu o mundo todo, que non é achacable nin a este Concello nin ao Estado español, moito menos, que é o Lehman Brothers e unha crise bancaria que arrastrou, no caso do Estado español, o crise do ladrillo, e aquí, no seu período de goberno, 2011-2015, pois puderon tomar estas medidas e desafortunadamente non as tomaron. Tampouco as tomamos nós posteriormente, pero a situación económica tampouco foi a mesma do ano 20 a hoxe, que se tomaron outro tipo de medidas en relación á COVID, en relación ás ordenanzas fiscais, que se suspendeu algún deles, como se acordan neste pleno. En todo caso, efectivamente, hai que adaptar as ordenanzas, temos que buscarlle un caixe xurídico legal e xusto que penalice o mínimo posible a aquelas economías de fogares con menos recursos. Neso creo que é o sentir que se trasladou en este pleno e estamos no Grupo Municipal do BNG e no Goberno Municipal de acordo e traballaremos en sacar este regulamento de graduación de tasas. Partido Popular. Bueno, creo que antes de que se pronunciaran o resto de grupos políticos, non o sei, deberíamos nos decir se asumíamos ou non esa modificación que nos propoñía o Partido Socialista, para que o resto de partidos políticos se manifestaran coa moción completa. Eso que entendo eu que era antes así, pero claro, día a día, ves aquí un pleno, as cousas son distintas. Bueno, en primeiro lugar, decir que efectivamente aceptamos esa inclusión desa frase, entendemos que a capacidade económica real das familias, porque vai haber que fixar unha serie de criterios, pois xa incluiría ese regulamento, ese índice que fai constancia ao Partido Socialista, porque algún criterio vamos a ter que ter, e ese entendíamos que podía ser aínda que aquí non coste, como outros. Non temos ningún problema, porque realmente o que se vai asumir cando se desenrole ese regulamento. En segundo lugar, darlle as gracias a todas as formacións políticas por apoiar esta moción que trae hoxe aquí o Partido Popular, e para ultimar, nos gustaría facer un pequeno apuntalamento voceiro do BNG, que o Partido Popular gobernou do 11 ao 15. Do 11 ao 15 non lle puxo tasazos a ningún veciño, pero recordarlle o voceiro do BNG
que o Partido Popular volveu a gobernar de abril do ano 2018 hasta maio do ano 2019. Si ben é certo, pois houve 3 meses. Nese período de abril do ano 2018 hasta maio do 2019, no que esta vicevoceira era concelleira de Facenda, non se aumentaron ningún imposto, non se estableceu tasazos de ningún tipo. Pero o que sí lle podo decir é que este grupo municipal, con esta concelleira Facenda frente, rebaixou o IBI, a imposición do IBI, co Bloque Nacionalista, todos os veciños e veciñas de Fene, e estableceu maiores bonificacións para aquelas persoas que foran familia numerosa, que iso é algo que lle deu moitísimo o Bloque Nacionalista galego, porque consideraba que os que teñen moitos fillos pois son xente rica. Pois non é así. Ao mellor son xente que ten un piso que heredou o que lle está costando moito pagar e gracias a esa modificación e esa rebaixa do IBI do Partido Popular pois se veu beneficiada. A maiores, rebaixou o imposto e incluiu bonificacións a aqueles veciños e veciñas que adquirisen un vehículo eléctrico, un híbrido, con uns tipos impositivos moi baixos. A maiores tamén modificou a ordenanza do cementerio, baixando as tasas do cementerio. E a maiores, pois eliminou, deixou a cero a deuda municipal que tiña este concello, unha deuda que xa se viña arrastrando históricamente desde gobernos do Bloque Nacionalista Galego, que pois se tuvo obligatoriamente que incrementar o Partido Socialista no seu goberno. E a maiores, o IBI ás sociedades, a exención de IBI das sociedades. Eso fixo o Partido Popular, esta concelleira de Facenda e o alcalde, sendo alcalde, o Partido Popular. Vostedes, nin gobernando antes, nin gobernando despois, nin gobernando desde que vostedes, os que están aquí presentes, son concelleiros dun goberno que pasou por aquí, xamais baixaron un tipo impositivo. Non é verdade todo, absolutamente, o que estou a dicir. Todo. Non me van a negar ustedes a deuda cero, non me van a negar ustedes o que o Partido Popular rebaixou o IBI. Bueno, suficiente cara terían que ter. Me van ustedes a negar aquí que se estableceron bonificacións aos coches eléctricos e aos coches híbridos? No. O que pasa que aquí hai memoria. Ao mellor non histórica, pero de cando se estaba e do que se fixo sí que o hai. E de cando estaban ustedes e cando non estaban... E de cando vostedes estaban, resulta que ao parecer non se recordan moito. Pero realmente o que sí que non poden presumir é de rebaixarlle absolutamente ni un solo euro aos veciños e as veciñas de Fene. De eso sí que non poden presumir. E é máis, o Bloque Nacionalista Galego xamais apoiou ningunha iniciativa deste tipo. Incluso, con modificación das plusvalías que trouxe o Partido Socialista, pois hasta lle costou e ni siquiera chegaron a asumir esa modificación total que se plantexaba polo Partido Socialista. Decía antes a voceira do Partido Socialista, votar a favor desta moción non é ir en contra do progresismo e tal. Non, é cuestión de que cada un pague o que ten que pagar. Se estás obligado a pagar, pero dentro de dunha realidade que se adapte a, pois, nunca mellor dito, a realidade que está vixente. Reiterar as gracias a todas as formacións políticas e esperar que esta seña senda a continuar. Si é certo, como decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que os ingresos son tan bons e están incrementados, pois creo que nos vamos a poder permitir pois absolutamente todas estas medidas. Gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 5. Previa ratificación da súa inclusión do orde do día, aprobación se procede do cambio de hora da sesión plenaria do mes de xullo de 2026, proposta 2026/G 006/000190. Votamos primeiro a inclusión na orde do día. Votos a favor? Pois, bueno, trátase de cambiar a hora do pleno do mes de xullo. Houve unha petición por parte de unha concelleira do cambio de horario de poñer no mes de xullo o pleno para as 8:30 da mañá.
por motivos persoais, entón, bueno, pois traemos aquí esta proposta, así que o Partido Popular, Partido Socialista. O Partido Socialista vai votar en contra desta proposta porque dificulta a conciliación das persoas desta corporación que traballan e que ademais teñen responsabilidades con a actividade política. Esquerda Unida. Bueno, vamos a ver. Hasta onde eu sei e hasta onde entendo, sei que en todos aqueles traballos todos temos dereito a ter unhas horas para a dedicación á política. Obviamente, entendo que cando nos presentamos por unha organización política non é para dedicarlle á veciñanza que nos votou o tempo que nos sobra, sino o tempo que hai que dedicarlle realmente. A petición foi miña, non vou a aclarar aquí, agora non ven ao caso, pero sí que é un tema importante, é un tema de saúde de un familiar en primeiro grado. Aquí sempre se falou con todas as organizacións políticas, casi sempre para ver horarios, para ver, bueno, sobre todo precisamente pensando na xente que traballa. Creo que a primeira vez que eu pido que se me faga este cambio de pleno por unha situación persoal que para mí é de vital importancia poder acompañar a esta persoa a este tema médico. Sempre que houbo calquer cambio, que calquer outro compañeiro, bueno, decir compañeiro neste caso ou compañeira me parece que queda grande, pero calquer persona, calquer concelleiro ou concelleira que pediran cambio por cuestión laboral, por cuestión do que fora, eu sempre me adaptei a ese cambio, incluso a veces en perxuicio da miña propia situación persoal, que creo que máis ou menos non teño que falar aquí dela, creo que máis ou menos todos sabedes cal é a miña situación personal agora. Entón, me parece lamentable, porque claro, unha cousa é a cuestión política que podemos debatir todos os desacordos, non me salía a palabra, os desacordos políticos que teñamos, que evidentemente, se estuviéramos de acordo en todo, estaríamos todos e todas nunha sola formación política. Unha cousa son os desacordos políticos e as diferencias que as ten que haber, e outra cousa é que non sexamos capaces, nada máis que de mirar para nós, e obviar algo que, ademais, o Partido Socialista pedía aquí non fai moito tempo nunha moción, que pedía que se falara do tema do que ocorre no Parlamento, dos insultos e de todo isto. Non é un caso desos, pero un caso, eu entendo que fora das diferencias políticas ten que haber un mínimo de empatía, de compañerismo e de comprensión. E me acaba de quedar claro que non, estaba equivocada. Entonces, bueno, nada máis que decir. Grazas de todas formas. Bénega. Nós creemos que existen órganos neste Concello de participación e para facer propostas máis que suficientes. A Xunta de Goberno, a Xunta de Portavoces celebrada o luns anterior ao pleno, sempre así, además, antes das convocatorias dos plenos, precisamente para falar destas cousas. Chegada a hora da convocatoria do pleno, non houbo nada en contra de traer esta proposta e, home, é unha cuestión xa de rigor na participación dos asuntos. É dicir, a orden do día faise por parte da alcaldía, tendo en conta a aportación dos diferentes grupos, e a alcaldesa, lóxicamente, convoca o pleno cos asuntos que foron a comisión ou aqueles que se incluían posteriormente, a partir desa xunta de voceiros, para que todo o mundo seña coñecedor e participe dos mesmos. Desde o noso punto de vista, toda a corporación ten unha obriga de asistencia aos órganos colexiados e, neste caso, además, o grupo de Esquerda Unida, que é unipersoal, pois
pode ver conculcado ademais o seu dereito a participación neste pleno simplemente por non querer cambiar o pleno de hora. Non somos, neste caso, estamos de acordo en que se cambie por esas circunstancias e non entendemos sinceramente que non se cambie por cuestións que non entendí moi ben, porque as cuestións laborais non son unha excusa para faltar a un pleno do Concello, porque todo o mundo ten dereito a asistir aos órganos colexiados do Concello e non entendemos cal é a obxección ou cal é o problema, non? Partido Popular, nada. Partido Socialista? Vamos a ver. Efectivamente, este tema se tratou con anterioridade incluso a convocatoria deste pleno e nosotros xa manifestamos a nosa posición de votar en contra, que non podíamos. En dúas ocasións, en diferentes momentos. O ano pasado, se non recordo mal, tamén se trouxo esta mesma proposta, non se trouxo esta proposta, perdón, se plantexou esta proposta e tamén dixemos que íbamos a votar en contra. Os horarios dos plenos están regulados por unha normativa e non vou entrar en cuestións persoais, cada un ten as súas circunstancias e cada un arrastra as súas mochilas propias. Esquerda Unida. Sí, é certo, se falou na xunta de voceiros do mes de maio, certamente. Recordo perfectamente que naquela xunta de voceiros estaba, creo, se non me lembro mal, creo que estaba Gumersindo Galego, pode ser, ben, que dixo nese momento que por parte del creía que non había problema. Vostede o que manifestou foi que vostede tiña problemas polo ámbito laboral. Foi o que dixo, que vostede non podía ser. Polo tanto, dixemos, vale, pois vamos a respetar o tema do ámbito laboral, aínda que haxa 16 persoas, ou vamos a poñer 13 persoas, ou 14, que poderían facer o cambio, tal como se manifestou naquela xunta de voceiros, pero vamos a deixalo. A situación a min me xurde despois, casualmente, non recordo se foi o xoves ou o viernes antes desta xunta de voceiros que tivemos este lunes. Por tanto, eu non o podo plantexar algo. Cando alguén te chama para unha citación ou para unha operación cirúrxica, te chaman tal día, a tal hora te presentas en el hospital. E non hai posibilidades de cambio, e non hai posibilidades de que no hospital eu lles poida contar que non podo acompañar ao meu familiar porque, bueno, pois porque non, porque a xente ten traballo e non quere pedir ese tempo que lle deben de dar. Entón, son cousas moi diferentes as que estamos falando aquí. Entón, bueno, eu entendo a situación de cada un perfectamente e ninguén ten por que ter, nin o pretendo, compasión da miña situación, evidentemente. Pero, dende logo, se eu fose unha situación de traballo ou unha situación, mismo unha cita médica miña, que tuvese que anular ou que cambiar de día porque alguén se atopase nunha situación similar a que eu comentei na xunta de voceiros, porque comentei o motivo, dende logo non o dubido. Entón, o que vexo aquí, efectivamente, é iso, falta de comprensión, de empatía e, dende logo, de compañerismo total, tendo en conta que eu sempre me adaptei aos cambios que houve e que se pediron me viñese ben ou mal, porque para iso teño o meu compromiso. E sempre me adaptei e me encontro con que unha vez que teño unha situación, bueno, pois complicada, que non podo cambiar porque non depende de min, me encontro con esta situación. Bueno, pois nada, reitero as gracias. Bénega. En todo caso, a fixación das sesións aproba o pleno e a modifica o pleno. Quero dicir que estamos no punto e no lugar no que podemos tomar esta decisión. Solo decir eso porque, por as palabras da voceira do Partido Socialista, parece que ven imposto de non sei onde. O decido pleno, que o pleno foi o que no seu momento fixo a programación de comisións e fixación de horarios de comisións e plenos. E podemos variálo se o pleno así o estima. Imos pasar a votación. Votos a favor.
Abstencións? Votos en contra? Nada, simplemente agradecer tanto aos compañeiros, entre comillas, obviamente, compañeiras do Partido Popular e do Partido Socialista, pois este detalle tan bonito que tiveron. Hai un refrán que di, arrieritos somos e en el camino nos encontraremos. Espero que o teñan en conta e que nunca se atopen nunha situación así. Vale? Eu recordo que algunha vez aquí se ten cambiado algunha cousa porque certa persona tiña algo no xuzgado ou porque tiña non sei que ou porque tiña non sei canto. Sí, vale? E nunca ninguén puxo problemas, vale? E agora estamos ante unha situación que ojalá ningún e ningunha de vostedes se atope nunca nunha situación e que non dependa de min, vale? Punto... Mire, perdone, non sei, o sinto... No, mire, é que nos... No, eu me dou por aludida... Disculpe, déxeme terminar. Me dou por aludida. Eu, o señor que me acompaña aquí ao lado, aunque usted non creo que non coincidiu con el tendo que ir ao xulgado, é por Juan José Franco. Somos as únicas persoas que podíamos ter algo no xulgado. Xamais na vida usted cambiou, nin usted nin nadie, algo por ter que ir ao xulgado. Sinto moito a súa situación personal, pero non a tente involucrar. Mire, cando esta señora ou o meu compañeiro, Juan José Franco, tuvemos que ir ao xulgado, revisa as actas e non se puido cambiar, non se pediu. É máis, miren esta legislatura. E que lle digo aos plenos, usted ten certa inquina hacia a miña persona. Eu non lle teño a culpa. Sinto moito a súa situación. Mire, lle digo, o pleno da tasa, o Estado Santander, non o suspenderon. O anterior pleno, que estaba o señor Juventino, digo, o do recurso. O anterior pleno, que estaba o señor Juventino, tiña que ir a Santander, chamoume, lle dixen que non estaba. Non se suspendeu. Fai 2 meses eu non viñen ao pleno ordinario. E usted non lle pedí ni que o cambiara. E usted non sabe por que non viñe. E houve moitísimos máis plenos e comisións, nin ustedes, nin nadie. Non intente botar a culpa desta situación no resto das persoas. Eu xamais na vida lle pedín isto, nin a usted, nin a nadie do Bloque Nacionalista. E o meu compañeiro, Juan José Franco, tampouco. Tamara, por motivos de traballo, faltou en máis ocasións. E por un tema de saúde bastante grave. E esta mujer del Moriolo? Tampouco veu, non se suspendeu. Entende? E a este señor lle morreu o pai cando era alcalde, a unha compañeira do Bloque, Rita, morreu a nai o día anterior ao pleno, que non se suspendeu, é que usted non pode tergiversar nin intentar. Non faga así, señora, que, mire, nós non intervimos para nada e o que non nos gusta e que, además, dice, non a nomeeu, é que sí, porque eu estou no xulgado, Juan José Franco tamén, e lle digo que usted, por Juan José Franco Casal, ni por esta señora, usted nunca na vida cambiou un tema dun pleno porque nós tuéramos que ir ao xulgado. Eso xa yo digo eu que non é verdad. Outra cousa é adaptarnos, como cando chaman por outra circunstancia. Xamais do xamais. E revise as actas que todos, máis ou menos os concelleiros que estamos aquí, pois fuimos faltando cando non puidemos vir. E despois, ahora que o di, non diga usted o compañerismo. Porque, mira, recentemente tuvimos un pleno e unha comisión de Facenda para tratar os orzamentos e a estos 6 concelleiros nin os chamaron. Porque eu sei cando é o pleno ordinario, sei cando son as comisións ordinarias, o sabemos todos os que estamos aquí. Non nos chamaron por o sistema de notificación da sede. Señora, por Dios, que usted forma parte deste goberno. E deferencias hasta o grupo municipal non tuvo usted xamais nin a primeira. Pero non nos importa, pero non veña aquí a romperme la camisa, por que non? Con dignidade. E mire, se o explicaron clarísimamente, os plenos ordinarios están fixados os xoves de cada mes, os primeiros xoves de cada mes. E xa lle digo, desde o Partido Popular lamentamos a súa situación personal, pero as circunstancias son as que son. O que, dende logo, non minta, e se usted mañán necesitamos depender de usted para algo, aunque non hubiera pasado isto, créeme que sabemos que con usted estos 6 concelleiros non poden contar para nada.
Parte de fiscalización e control. Punto número 6. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 537/2026 a 677/2026, en especial da 672/2026, ditada en exercicio de competencia plenaria delegada. Punto número 7. Dación de conta da información de control interno relativo ao exercicio 2025 do Plan Anual de Control Financiero proposto para 2026, proposta 2026/G006/000133. Punto número 8. Dación de conta da excepción orzamentaria trimestral correspondente ao primeiro trimestre do 2026, proposta 2026/G006/000138. Punto número 9. Dación de conta dos datos de período medio de pago e morosidade correspondente ao primeiro trimestre de 2026, proposta 2026/G006/000170. Punto número 10. Mocións urxentes. Non había ningunha. Punto número 11. Rogos e preguntas. Comezamos. Vamos a ver, con respecto á factura que me pedía, de momento só lles podo dar o importe, porque a factura está sin presentar. A factura era da ampliación do tramo de saneamento en Bullos e o importe é 6.937,40. Canto entre a factura, pois xa lla remitirei por correo electrónico. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois en canto ás preguntas formuladas referidas á área de medio ambiente no pleno do mes pasado, paso a contestar as preguntas formuladas pola vicepresidenta do Partido Popular. Interesábase por unha solicitude de requerimento da Xunta de Galicia do programa de Galicia FEDER. Preguntaba se foi atendida. Pois a resposta é que sí. Ademais, deuse conta en todo momento en comisión. No mes de marzo, exactamente, se tramitou unha solicitude dunhas axudas a través do programa FEDER 2021-2027. Logo solicitáronse documentación adicional que foi remitida. As axudas, recordarán, solicitadas foron a través de 4 líneas e serían para a adquisición dun punto limpo móvil, para a instalación dun composteiro comunitario, para realizar un estudio técnico sobre o sistema de recollida de lixo no Concello de Fene e para desenvolver unha campaña prol da recollida e reutilización do textil. Estamos esperando a resolución. Tamén se interesaban por unha comunicación da Xunta en canto a obrigas materiais de separación de residuos. Pois é un documento informativo sobre a implantación de recollida separada dos biorresiduos na nosa comunidade e a necesidade de minimizar os residuos mediante a reutilización e reciclase, promovendo a sustentabilidade ambiental. Tamén facían referencia a unha entrada de rexistro dun requerimento da Xunta de Galicia en relación con dinamización, capacitación para a creación dunha comunidade enerxética local. Pois foi na comisión do pasado 28 de abril, cando din conta da tramitación dunha subvención para a posta en marcha dunha comunidade enerxética. Trátase das axudas LEDER. Houbo un requerimento de documentación, enviouse e agora pois tamén estamos á espera da resolución. Tamén se interesaban por unha comunicación de Augas de Galicia sobre unha execución de sentencia. Notifican a estimación do recurso de apelación interposto polo Concello de Fene contra unha sentencia do 14 de xuño do ano pasado. Solicitan a certificación bancaria para tramitar o ingreso da cantidade de 3.000 euros, cantidade a que fóramos condenados por unha infracción leve por desatender un requerimento. Demostrouse que se presentou a tempo a documentación requerida vía mail, polo que non houbo incumprimento ni tampouco desobediencia. Entraba tamén por rexistro unha notificación do día 6 de maio sobre a couza guatemalteca. Quería saber a que se refería. Pois informa da situación actual da praga neste ano, así como as medidas necesarias para o seu control e erradicación. Recordar que a parroquia de Maniños é a única zona infectada e nela está prohibido o cultivo de patacas, así como a comercialización a granel. Tamén existe obriga de comunicar todas as parcelas cultivadas con pataca nas zonas tampón, que serían a parroquia de Limodre, Magalofes e Perlío.
Outra entrada por rexistro referíase ao Gas de Galicia que solicita relación de facturación do ano 2025. Preguntaban a que se refería e por qué. Bueno, pois pídennos que comprobemos se coincide o volume facturado cos datos dos seus rexistros contables, que enviemos a nosa conformidade ou a nosa disconformidade. Estáse actualmente traballando neso dende o Departamento de Intervención. Outra entrada por rexistro era unha alegación de Viacua a unha acta da Consellería de Consumo. Pois, neste caso, refírese a un informe resposta en relación a un incumprimento atopado no abastecemento da auga. Con data 24 de abril, Augas de Galicia detecta incumprimentos ao carecer o depósito de Vilar do Colo dun sistema de mostras operativo, non estando designado de maneira fidedigna. Na súa alegación, Viacua indica que todos os depósitos teñen designado o seu punto de mostraxe e están sinalados con cartéis informativos. Finalmente, ao pé da campaña de recollida das cacas dos cans, preguntaba a voceira do Partido Socialista se había intención de facer algo referente aos ouriños dos animais e dos danos que estes provocan. Bueno, pois claro, somos conscientes, a campaña se centrou inicialmente na necesidade de concienciar a veciñanza de algo tan elemental como que o responsable dunha mascota teña que recoller os seus excrementos, pero por suposto que isto non vai rematar aquí, non? Imos seguir por ese camiño concienciando para que os propietarios de mascotas se responsabilicen e sexan os responsables absolutos e o resto da veciñanza, pois lóxicamente en ningún caso soporte e sufra polos actos incívicos destes propietarios. Seguiremos traballando, pois, para que pasear cun can ou cadela por Fene e levar un pulverizador pois se poida convertir nunha práctica habitual. E pola miña banda non hai nada máis. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois a pregunta que nos facían no anterior pleno pola reclamación de Naturgy, bueno, pois era unha das facturas que presentaron no mes de febreiro por servicios prestados no ano anterior. Está perfectamente desglosado no informe de intervención que traemos hoxe aquí, precisamente, no extrajudicial, e as facturas que reclaman veñen aí indicadas todas. Presentaron tardas facturas e por eso teñen que ir a un extrajudicial. Nada máis. Pois no que respecta pola miña parte que preguntara ao grupo do PSOE dos perdón, non me sai o nome concreto que fixeron da cultura urbana, a moción da cultura urbana que decían, pois no seu día se trasladou á asociación o que se aprobou unha moción e de feito a asociación está facendo unha ruta sempre coa colaboración do Concello e tamén o que está pendente, porque dende esta Concellería se fixo os códigos QR das distintas ubicacións dos 6 primeiros murais, pendente ata o momento dos 3 restantes que igual por problemas puntuais que tiveron non poideron facilitar todavía a ubicación destes murais no que é no Google Maps necesario para facer os códigos QR. Entendo que tan pronto teñan esos 3 pendentes e os que poidan sair ao mellor deste ano, pois continuaremos coa colaboración coa asociación para en todo momento promover o que supón para nós esta cultura urbana. Ola, boa tarde. Bueno, pois, dende servicios imos respostar as preguntas, neste caso do Partido Popular. Comentaba a vicevoceira que había unha solicitude para amañar un problema de auga no camiño que se desfai do 5 de abril de 2026, se iba a atender. Bueno, pois sí, se atendeu. Foise ali co encargado de obras e, bueno, o tema é un pouco complexo porque baixan as augas do monte, se está valorando a mellor opción para canalizar toda esa auga, non? En canto á solicitude de propietarios de conces que se retiren os conos para que se poida aparcar, bueno, xa están retirados, había unha solicitude de ocupación de vía para realizar unha obra e rematada a obra, pois retiráronse os conos, non?
Despois tamén comentaba que un veciño trasladaba unha queixa na que no aparcadoiro da Rúa Santiago había unha fochanca, en principio xa está reparada. Había tamén unha solicitude dunha veciña, Camiño das Cerdeiras en Mainiños, para limitar o paseo de camións grandes e pesados. Fixose un informe da policía, na que veu procedente limitar o paso de camións por esa estrada de menos de 3,5 toneladas e estamos xa á espera de que nos chegue a sinalización para colocala. Había tamén unha solicitude, un rogo en canto á frecha que vai para a dereita ali en Marqués de Figueroa hacia Antonio Montero. Isto xa saíra en outras, non sei se foi nunha comisión anterior ou nun dos plenos anteriores. Claro, é unha estrada da Xunta, falouse xa coa policía, as sinalizacións verticais sempre teñen prioridade sobre as sinalizacións que hai na calzada, na rúa. Entón, tanto, Antonio Montero xa ten a de dirección prohibida e prohibido virar á dereita. A flecha da dereita que hai pintada na estrada indica esa posibilidade de desviarte hacia San Valentín, non? Hacia o Peirao de Perlío. Había tamén unha queixa da Rúa da Fraga por problemas de enredadeira no edificio colindante. Está para facer. É certo que unha das vivendas do lado empeza ten xa a maleza, que está empezando a pasar xa para dominio público, entonces nos vindeiros días se retirará. A mesma comunidade pide que se repoña o volardo, xa está reposto. Aquí tamén hai que dicir que, xa non sei se a segunda ou a terceira vez que se repón, porque, se debe de ver que hai alguén que non lle gusta ali o volardo e o corta deliberadamente, non? Pero, xa está volto a poñer, xa se puxo outra vez. Revisar o funcionamento para que deixe de parpadear farol en bullos, xa está sustituíse por unha nova. Semáforos en Marqués de Figueroa, aquí hai que comentar que se está reforzando a sinalización vertical luminosa dos pasos de peóns, tanto de Pamperlío como da farmacia, e, xa houve conversas coa Xunta para reclamar a titularidade, e se non é así, polo menos que para reforzar a seguridade desa estrada, e en principio, ao longo deste mes, estará o semáforo funcionando outra vez. Había outra que era de limpeza, camiño en Chamoso Alto e cambio de alumeado. Quitouse xa o escombro que había ali e están feitos os furados para colocar os postes esta semana e esperemos tamén que para a semana que ven poida estar xa restablecido o servicio de iluminación. Había tamén outra notificación, comunicación única dun veciño que solicita cámaras de vixiancia. Hai que comentar que hai unha partida para a colocación de cámaras de vixiancia. Xa están os permisos tamén solicitados e mantivemos conversas coa empresa que instala, porque, quedan cuestións técnicas que resolver, que estamos traballando coa policía. E, hai que recordar que é un servicio de vixiancia pensada para control de vehículos e de estradas, non? Ainda que despois, nun momento dado, se poden utilizar as imaxes para outro tipo de cousas. Despois había tamén Rúa da Calzada unha fochanca e tamén en Tellerías. Ambas están xa reparadas nunha das saídas rutinarias que se fai de acondicionamento de camiños. Un veciño que solicita a placa da súa rúa xa está encargada, que estamos á espera de que chegue para colocala. Tamén había unha pregunta sobre o tractor, de onde está o tractor moderno, textualmente. Sí que é certo que estivo un par de semanas no taller, pero xa está traballando, están os dous operativos. E tamén pregunta por onde estivo a traballar, por camiños reais ao longo de todas as parroquias e onte mesmo estivo traballando polo Regueiro, non? E, por último, por parte do Partido Popular, por que se asfalta por diante de Bodegas Barral? É un camiño público igual que os outros que se asfaltaron e sobre todo que se gañou con esta adecuación é a seguridade peonil, non? O sea,
Agora mesmo pois, xa se pode encadear coa senda da Estrada da Palma pois, sin pisar a Estrada Xeral, non? E por parte do Partido Socialista había algún rogo. Bueno, hai aquí unha cousa que sí que, bueno, teño que decir. En malestar dos veciños por limpezas nas rúas, principalmente no núcleo urbano de Perlio. Bueno, eu teño que dicir que a min pareceme que foi unha afirmación bastante desacertada, sobre todo porque, bueno, a nos non nos consta, ni vimos que entrara por rexistro ningunha queixa sobre a limpeza do núcleo urbano de Perlio, senón todo o contrario. E hai que decir que tanto os traballadores como as traballadoras de limpeza viaria pois están a facer un traballo excelente. Bueno, o semáforo xa contestei, pode darse tamén por contestada. E por último, na maleza do camiño da Rúa Meneiral, pois foise ata ali, e hai que dicir que, bueno, hai 2 niños de paxaros e se vai a decentar o máximo posible sin romper o ecosistema e cando acabe a época de cría pois se fará unha limpeza un pouco máis exhaustiva. E pola miña banda nada máis. Bueno, preguntaban por... Facían 2 preguntas en concreto sobre distintas denuncias na Avenida do Mar e tamén unha sobre a desviación de poder, que era o que poñía así, indicaba o rexistro. Aí hai un problema nunha comunidade, teñen denuncias cruzadas entre distintas persoas por obras que se fixeron sin título habilitante e que están en un procedimento, están incoados coas súas correspondentes ordes de execución e o pleno non teño máis que explicar. Se queren coñecer polo miúdo algunha destas casuísticas, pois as podemos informar na comisión, porque sería revelar datos de persoas que non ven ao caso aquí no pleno. Logo tamén hubo varias preguntas en relación ao SAF e efectivamente no período do mes de abril a maio do pleno anterior houve 7 queixas registradas, tanto por incumprimentos, queixas das persoas foron os incumprimentos de horarios, non cumprir algún día de servizo, variación ou inestabilidade nos horarios das auxiliares, además expresando xa que era debido a vacacións das titulares. Outra persoa solicita que se regularicen os horarios acordados, outra queixa que nos están cubrindo as horas que lle corresponden, tanto na fin de semana como por semana. Hai outra que denuncia a pouca educación das coordinadoras da empresa e os desexustes horarios. Hai outra na que a persoa se confunde a queixa a dependencia coa libre concurrencia e fala dunha situación de explotación cando realmente non é tal, pero bueno, a todas estas se lles foi dando resposta desde o servicio, non? E hai unha última que solicita un cambio de auxiliar. Todas elas teñen certo fundamento, porque efectivamente, como teño manifestado moitas veces neste pleno, o servizo de axuda no fogar, tal como o seu nome indica, un servizo de axuda, e colúen dous dereitos, os dereitos das persoas que teñen recoñecida a súa dependencia con asistencia, con axuda no seu fogar, con o dereito das traballadoras do servizo a ter uns dereitos laborais, vacacións, horarios, uns mínimos de horario, teñen dereito a non ter unha temporalidade determinada, é dicir, as traballadoras teñen os dereitos, as persoas usuarias teñen os seus dereitos tamén, e iso xenera problemas á hora de conciliar ambos dereitos. E despois dáse ademais a circunstancia que a penosidade física deste traballo é bastante evidente, que leva as baixas
dunha forma significativa, e eu non estou para defender a empresa, ni moito menos, pero si para explicar, para quen non coñece o servizo, implica que en moitas ocasións existan baixas de un día para outro que a empresa é prácticamente imposible en todos os casos facer as sustitucións adecuadas nos horarios adecuados tal como tiñan as persoas, non? E sobre todo se temos en conta que hai unha tendencia no servicio a que todas as persoas traballadoras do mesmo teñan xornadas completas. Entón, cando cae unha xornada completa inteira, sustituir esa xornada completa con outra persoa no mesmo momento é complexo, e sustituílo con aquelas traballadoras que teñen a tempo parcial sempre vai levar ineludiblemente modificacións da persoa usuaria. E iso é algo recorrente que está pasando e que expresei desde o minuto 1 o servicio tal como está concebido, non por min, sino non pola Concellería deste Concello, sino pola propia Lei de Dependencia, pois é de moi complexa aplicación, por non decir prácticamente imposible. Por que? Porque a dispersión dos centros de traballo que veñen a ser as casas de cada unha das persoas usuarias implica ou dificulta sobremaneira poder facer as sustitucións rápidas. Todo o demais, nós entendemos todo, eu teño atendida a moitísimas persoas con estas queixas, pero que se o servizo non é axeitado e non se adapta, é evidente que hai un problema de fondo que habría que atacar, que é o tipo de recurso que establece a Lei de Dependencia para as persoas, que é evidente que está facendo augas con un contrato que é o máis grande que ten o Concello de Fene, é dicir, estamos con un contrato de 1.400.000 euros e aínda así é moi difícil ter un nivel de satisfacción correcto na atención das persoas dependentes. Preguntaban tamén polas queixas que había sobre un gimnasio, ten un expediente aberto, está pendente da visita e do informe da técnico. Tamén preguntaron por bens que ofrecía a Diputación a favor do Concello. Trátase dun baixo dunha empresa que é debedora do Concello e que, digamos, que a Diputación nos ofrece ese baixo como parte do pago da súa débeda. Preguntan tamén, había unha pregunta tamén sobre a Rúa Tellerías, en concreto detrás do antigo restaurante Mundial. Ali existe unha rotura e un atasco cronificado que se vai a resolver cunha modificación do saneamento, e a partir de aí se resolverán as fochancas que ali hai, porque Viacua está indo con demasiada frecuencia ali. O Partido Socialista falaba do retraso no pago das facturas á empresa do Servizo de Axuda no Fogar. En este caso non houbo retraso por parte do Concello, houbo retraso no pago das facturas porque a empresa presentou até en 5 ocasións as facturas mal. Por tanto, até que as facturas non coincidían co programa do servizo que xestiona o Servizo de Axuda no Fogar, o programa informático contabiliza as horas, e as horas que se facturan teñen que coincidir coas horas do programa. E, máis, teño que dicir que prexudicaban a empresa as facturas que presentaban mal. Entón, até que as presentou ben, pois non se puideron abonar, se abonaron máis que de sobra no prazo establecido, iso sí, tarde para eles, porque as presentaron tarde. E está todo, ahora mesmo está todo pagado e todo o día. E, con respecto ao galpón de Tarrío, existe xa un expediente en disciplina de urbanística aberto, e en canto se leve para diante se tomarán as medidas que di a normativa. Pola miña banda, nada máis. Con respecto a unha pregunta ao Partido Popular sobre un contrato de difusión de contidos en relación cos medios de comunicación do Concello de Fene, si é certo que a interpretación da secretaria municipal
é un fraccionamento de contrato, pero neste caso non se repiten as empresas adxudicatarias ni se superan os umbrais da contratación menor. Levamos feitos moitos contratos en este Concello, moitos contratos importantísimos e seguimos traballando en eles e non é o que máis nos gusta facer contratacións deste tipo, pero non superando os umbrais da contratación menor, pois seguimos traballando para mellorar moita contratación que cada vez menos temos pendente. Sobre as súas motes ou afirmacións ou faltas de respeto que di vostede, que motes por aquí temos bastantes, diríalle que a Dirección Xeral de Biodiversidade, Bosques e Desertificación do Ministerio para a Transición Ecolóxica do Concello de Fene, en un informe di que Fene cumpre quedando exentos de adoptar ningunha medida ata o ano 2030. Cumpre tendo unha superficie total do espacio verde urbán totalmente cuberta. A pesar de non ter obriga, o Concello propuxo xa un programa de medidas encaminhadas a aumentar a cuberta arbórea urbán, inclúe plantación de 85 novas árbores, todas autóctonas. Tamén fíxose o Día da Árbore plantando nos colexios públicos do Concello de Fene. Próximamente vai a repoboarse con especies autóctonas tamén os xardíns do Paseo de San Valentín. Entón, aquí cando se córtase por perigosidade de algunha árbore, córtase por necesidade ou córtase porque sempre hai un informe técnico ou hai unha recomendación técnica do persoal do Concello de Fene. Non sei se esas todas que faltaron no seu momento en Magalofes tiñan tamén algún informe ou algunha como decilo, recomendación para que desapareceran todas aquelas árbores na pista polideportiva de Magalofes que creo que non molestaban a ninguén. Pasamos ao último punto, rogos e preguntas. Popular. Bueno, queríamos preguntar polo tema do Tarrío que vimos estes días, bueno, en concreto onte, que se puxeran luces lumínicas nos pasos de peóns. Queríamos preguntar si se van a seguir poñendo, porque realmente diante do Colexio Jorge Juan e a pista polideportiva non están instalados, e a ver preguntar si se van a instalar ali ou si se rematan aí. E tamén solicitar que as señais lumínicas están moi ben, pero que se deben de repintar, non os pasos de peóns, e cando teñen previsto facer. Tamén facer unha pequena puntualización que ustedes están no seu dereito de contestar as preguntas un mes despois, pero se nos lle preguntamos por retirar uns conos, que por favor non nos contesten, pois claro que están retirados. Home, faltaría máis. Díganos ustedes as datas. Yo digo tamén polo tema do trator, porque dixo usted que estuvera 2 semanas paralizado. Nos gustaría que nos concretara as datas exactas. A pregunta fixemos no pleno anterior, as datas exactas na que o trator estuvo paralizado, vale? Porque igual usted ese día, si contestara ese día, diría, pois leva 2 semanas paralizado. Igual o día seguinte da nosa pregunta xa estaba traballando, que non o sabemos. Queríamos reiterar que esperamos, rogamos, que os semáforos da avenida Marqués de Figueroa, a altura da farmacia, pois sí, xa estén operativos, como di o concelleiro, no prazo de medio mes, porque levamos desde finais de marzo sin funcionamento. É algo moi grave que está no acceso a unha farmacia, cruza moitos nenos que van á escola por ali e, aparte, os usuarios da farmacia, non? Solicitarlles tamén unha limpeza de beirarúas no lado dos aparcadoiros que están por detrás da Praza Verde. Queríamos preguntar tamén por un escrito de execución subsidiaria que solicita a Xunta de Galicia, un escrito que entrou o 8 de maio do 2026, entendemos que require o Concello de Fene para que execute subsidiariamente pois unha orden de maleza. Bueno, non sei, solicitamos información neste pleno.
Tamén queríamos preguntar sobre unha remisión por parte da Deputación Provincial da Coruña, este Concello, dunha denuncia presentada por unha veciña por un veciño deste Concello, no que denuncia unha presunta vulneración do principio de igualdade tributaria na taxa dos colectores do Concello de Fene, que lle van a contestar. Tamén queremos preguntar por unha notifica un acta de control oficial de abastecemento da Xunta de Galicia do 11 de maio de 2026. Vemos tamén que entrou por parte da Diputación Provincial da Coruña unha solicitude de información sobre vixencia de convenios e colaboración entre o Concello, entre o seu Concello e a Casa 47, empresa estatal de vivenda solo, 11 de maio de 2026. Queríamos preguntar que solicitude de información se require a este Concello e a que convenio se refire, se está vixente, etcétera, etcétera, non? Tamén queríamos preguntar en que afecta este Concello unha solicitude de información de conformidade hidroducto de conexión da planta de hidróxeno renovable en As Pontes. É un expediente da Xunta de Galicia, entendemos que solicita conformidade do Concello. Queríamos saber en que nos afecta e por que non a solicita, non? Tamén queríamos trasladarlle ou preguntarlle ao concelleiro sobre unha veciña que insta ao Concello que se desbroce o camiño Ponte da Pedra. Non sabemos se a día de hoxe está, pero igual dentro dun mes sí. E entonces solicitarlle que se proceda a súa limpeza. Tamén queríamos preguntarlle por unha solicitude dos veciños de Conces, da comunidade, da Avenida de Conces, no que lle solicita que se volvan a colocar uns volardos que foron retirados en relación con as obras, había un camión grúa ali, si xa se repuxeron ou si se van a repoñer, non? Tamén queremos preguntar por unha solicitude dunha AMPA, CEIP Mosteiro de Cabeiro, que solicita que se lle conteste por escrito a unha cesión de estruturas do Parque da Escola Unitaria de Sillobre. Nos gustaría saber que solicitan, si se lle vai a conceder, etcétera, etcétera. Tamén queremos saber si xa se está prevista a reunión coa Concelleira de Deportes, solicitada pola Asociación Por Máis Vida, e, non sei como isto dentro dun mes, se xa se solicitou, se xa está axendada, de non estar, lle rogaríamos á Concelleira que antes posible fixe esa reunión. Tamén queremos volver a preguntar, que xa preguntamos fai 2 plenos, nos contestaron que o iban a mañana, en concreto o Concelleiro, o tema dos amaños que solicitan esta asociación no local que teñen concedido. Fai 2 plenos, se nos contestou que xa se iba a proceder o seu amaño, polo que vemos nun escrito que presenta o 17 de maio de 2026, din que non se fixo nada. Se iba a amañar fai 2 meses, porque nos amañou, que usted nos den conta, non? Despois, tamén saber se se vai a atender a solicitude dunha veciña sobre a canalización do desguace na Patria Galega. Tamén preguntarlle se se vai a atender a solicitude da Cofradía de Santiago Apóstol, que solicita que se talen as árbores e se asegura a zona cercana á praia para que non suceda que se tramite a forma de proceder ser o caso entendemos que o Concello pode non ser competente nesta materia, por iso lle rogamos que de non ser o competente que lle trasladen a administración que se faga cargo desto o antes posible, porque según manifesta a Cofradía de Santiago Apóstol, é unha situación perigosa para os viandantes, non? Aquí tamén un veciño lle solicita moi amablemente que teñan a amabilidade de ir a comprobar e subsanar un percance que ocorre no camiño da Tafona, que provocou unha empresa contratada por este Concello por desbroce Salto de Gabrilla, se xa está amañado, se o van a amañar. Tamén unha veciña de Perlío solicita que na rúa paralela a San Estevo, que os sumideiros quedaron levantados por temas taponados e que non están amañados, non?
Tamén os da comunidade de propietarios de Porta do Sol solicita que a maior brevidade procedan á reparación do socavón producido pola rede de saneamento, que cada vez é maior. Isto un escrito 21 de maio, se xa foron, se van a ir. Tamén queremos saber se van a dar solución á petición do arranxo das deficiencias feitas polo CEI plurilingüe Ramo. Tamén vemos unha notificación da Dirección General da Garda Civil, por suposto vertido procedente do alcantarillado público, ten entrado o 25 de maio de 2026, se ustedes nos poden dar conta. Despois, queremos preguntar por un requerimento da Valedora de Pobo. O certo que os familiares desta persona se puxeron en contacto co Grupo Municipal do Partido Popular e nos gustaría que o Concelleiro de Servicios Sociais nos dera información sobre a reclamación dunha veciña do 5 de maio de 2026, cando entra o requerimento da Valedora do Pobo. Si é certo o que manifesta esta veciña, que acudiu a Servicios Sociais acompañadas dos seus fillos para ter información sobre o seu expediente de dependencia, fixeron unha reclamación ao Concello e non lle deron do seu expediente de recoñecemento da dependencia, e non lle deron acceso a él. E máis, o solicitou unha filla no seu nombre, dende o Concello lle requeriron que acreditara a representación, a acreditou, según nos manifesta, e o que lle contestaron é que non lle podían dar. Entonces, que nos dé información ao respecto, se é certo que esta señora e os fillos acudiron a falar coa traballadora social e non se lle deu información, porque nos parece algo bastante grave, que a un interesado non se lle información sobre o seu expediente. E que está presentado por escrito tamén neste Concello. Tamén queríamos preguntarlle por esa incidencia que hubo no abastecemento da auga, consumo humano que lle fai chegar a Xunta de Galicia. E tamén queríamos que nos explicase un pouco cal é a situación dos centros sanitarios, centros de saúde, perdón, que existen no Concello de Fene, tanto que temos en Perlío como que están Maniños. Isto, que nos aclaren un pouco a situación en que estamos. Vemos alegacións a proposta de incoación de expediente, de extinción ou perda de vixencia dos compromisos de mantemento dos centros sanitarios de Fene e Maniños por parte do Concello de Fene. Entendemos que o Concello de Fene iba a solicitar non ter máis o mantenimento deste Concello, que xa nos explicou a señora alcaldesa fai un ano, ou casi un ano, e que nos explique un pouco en que situación estamos, quen leva o mantemento, que é este expediente, non? Bueno, vemos aquí que existe unha notificación da Xunta de Galicia, entendemos, por unha execución de obras no centro de Fene, CEIP, plurilingüe Centueira, reparación de fendas nas fachadas, pintado, que é unha solicitud de comunicación previa de parte da Xunta, se nos podería explicar. Tamén queríamos trasladarlle unha queixa que, bueno, xa se trouxo aquí este pleno con tema da iluminación nas farolas de Entellerías, no que unha veciña solicita que se revise o fallo e que se arreglen os fallos que existen nas farolas, non? Queríamos preguntarlle a concelleira, bueno, a concelleira de Xuventude, o Concelleiro de Xuventude, sobre unha resolución da alcaldía na que di o Real Decreto 618/2026, na que dice consulta web previa elaboración do novo regulamento de uso local municipal de ensaio musical do Concello de Fene, salvo error ou omisión por parte do Partido Popular, non nos consta que ningunha comisión se nos dera consta desta elaboración do regulamento. Saber por que non se deu conta e que se nos traslade. Despois, en relación a factura que nos comentaba a concelleira de Obras, no pleno do mes de maio ordinario e no pleno do mes de abril ordinario, o Partido Popular solicitou a copia da factura dos traballos realizados. Non se nos contestou.
A factura, contestarnos, non se nos deu traslado. Na Comisión de Facenda volvemos a reiterar esta petición e a Concelleira de Obras, bueno, realmente ya pedimos ao Concelleiro de Facenda, pero a Concelleira de Obras quiso intervir e nos dixo que iba a dar conta no minuto 15 da Comisión de Facenda. Nos dixo que iba a dar conta do importe na Comisión de Urbanismo e tamén nos dixo que podíamos ir a por a factura cando quixéramos. Lle preguntamos, podemos ir agora? Nos dixo que sí. Fomos a por a factura? Sí. Bueno, non vamos a discutir, está no minuto 15. Está no minuto 15. Vai a seguinte pregunta. A factura non estaba. Se non está a factura, como sabe a concelleira o importe da obra? Nos gustaría que nos contestara, imagino que dentro dun mes. E tamén nos gustaría saber por que non se nos contestou durante estes 2 plenos, por que non estaba esa factura, pese a que reiteramos no pleno anterior. Despois, queremos preguntar por unha resolución da Alcaldía, decreto 653/2026, imposición de sanción disciplinaria leve. Non vamos a ler o seu contenido porque entendemos que afecta a motivos estrictamente personais. Esta é unha sanción imposta a 2 traballadores deste Concello. Mire, desde o noso grupo municipal queremos expresar a nosa sorpresa e preocupación pola apertura deste expediente disciplinario, que nos atopamos en resolucións de alcaldía. Segundo consta, no propio expediente, o traballador asistiu a unha visita médica, reincorporouse ao servicio, comunicou a súa disponibilidade para traballar e recibiu indicación de que o traballo xa estaba rematado. De feito, o propio oficial confirmou posteriormente por escrito que o empregado se puxera a súa disposición e que non era necesaria a súa presenza. Por iso, o Partido Popular pregunta: onde está a gravidade dos feitos? Estamos ante un caso de desobediencia, de abandono do posto ou a negativa a traballar, porque o que recolle o expediente é precisamente o contrario, que un traballador volve da revisión médica, contacta co responsable do seu servicio e segue as indicacións que recibe. Se existiu algún erro, que parece que máis ben é eso, nos creemos que está máis ben relacionado con unha falta de organización no servicio ou con unha falta de protocolo, claro, para estas situacións, que cunha autorización merecedora dunha sanción e dun expediente disciplinario. Nos entendemos que os protocolos pódense mellorar, as comunicacións pódense perfeccionar e as incidencias pódense corrixir, pero non todo debe rematar nun expediente. Resulta, ademais, moi contraditorio que un goberno que se presenta constantemente como defensor dos dereitos dos traballadores e das traballadoras recorra a vía disciplinaria a mínima incidencia. Pregunta. En lugar de apostar polo diálogo, a coordinación e a resolución razonable dos problemas. Tamén nos preocupa moitísimo o uso dos recursos públicos, porque mentras existen múltiples necesidades municipais por atender, se destina tempo dos traballadores municipais, dende Secretaría, por exemplo, e de outros funcionarios responsables de departamentos, servicios administrativos, na elaboración destes informes. Requerimentos, alegacións, resolucións das alegacións, trámites por asuntos, que podía terse resolto con unha simple aclaración, non? E a verdade é que non é a primeira vez que ustedes toman man destes asuntos. Disculpe, concelleira. Pedimos explicacións sobre os criterios. Aí va. Por todo isto... Chamo a orde porque estou falando e estou dirixíndome a vostede. Por favor, faga a pregunta, o seu discurso en outro lado. A pregunta, cal é? Pedimos explicación ao grupo de goberno sobre os criterios que motivaron este expediente e reclamamos que situacións como estas se afronten dende a proporcionalidade, o sentido común e a mellora da organización dos servicios e non mediante unha resposta disciplinaria que a vista dos feitos recollidos no propio expediente parece claramente excesiva. Un rogo. E pedimos a pregunta e pedimos explicacións. E este asunto tense que levar á Comisión de Personal.
Non nos temos que enterar nunha resolución de alcaldía. Nunha resolución de alcaldía, que nos parece de absoluta vergonza. E en canto á intervención da señora alcaldesa, usted non me contestou a pregunta que lle fixe no anterior de pleno. Eu lle preguntei cantos árboles cortaran desde que usted é alcaldesa. Cantos árboles repoñeron desde que usted é alcaldesa. Me gustaría que non la respondese o Grupo Municipal, e non a respondeu. E en canto ao contrato e o informe de secretaría, a pregunta era moito máis que un fraccionamento de contrato. O informe de secretaría decía que non era necesario. Non falaba de fraccionamento, dice, non sendo necesario a contratación deste servicio, que usted tampouco contestou. E en canto aos motes e as faltas de respeto, se refire usted ao Bloque Nacionalista Galego, porque non se referirá usted ao Partido Popular de motes. Porque, mire, o alcalde leñador, que, como lle chaman, Abel Caballero en Vigo, é o Bloque Nacionalista Galego quen lle puxo ese mote. E a este señor, a motoserra do PP, lle puso o Bloque de Nacionalista de Fene. Entonces usted non fale de motes ni faltas de respeto ao Partido Popular. Primeiro ustedes. Gracias. Partido Socialista. Bueno, quixéramos comenzar este punto da orde do día cun rogo e tamén cunha reflexión. Estou segura de que a alcaldesa compartirá comigo, e todos os presentes compartirán comigo, que exercer a alcaldía de Fene implica representar ao conxunto de veciños e veciñas con independencia das súas ideas ou da súa afinidade política. A alcaldesa é, por riba de todo, representante institucional de todo o municipio. Por iso, nos sorprendeu bastante que na manifestación convocada polo Foro do Ferrocarril, no que concurría na súa condición de alcaldesa, a súa intervención fose máis centrada en reivindicar posturas do BNG que en defender unha postura institucional como alcaldesa. Aquel non era un acto político, era un acto no que estaba como representante institucional e esperábamos, os veciños de Fene, escoitala como alcaldesa, non como voceira. Por iso rogamos que procure actuar sempre desde a máxima representación institucional, evitando identificar os intereses xerais do Concello cos intereses partidistas. E aclarado este punto, imos centrarnos xa neste punto de orde do día. Volvemos de novo a insistir co tema do servizo de axuda a domicilio, da axuda no fogar, porque a raíz do sucedido no último pleno, varias persoas se nos achegaron para comentar e volver a insistir, tal como se recolle tamén neste mes por rexistro, diferentes queixas sobre este servizo. Xa o expresamos no pasado pleno, xa o concelleiro tamén o ratificou, cambios de horarios, alternancia de persoal, etcétera, etcétera. Pero tamén explicou que houbo un retraso, explicou o retraso en que nas facturas da empresa que se pagou por unha deficiencia, digámoslo así, da propia empresa. Pero eu quería preguntar polo retraso no cobro das facturas aos usuarios, que xa o preguntei no pleno pasado e non se nos deu resposta. De feito, o Boletín Oficial da Provincia publica o padrón do anuncio de cobranza do mes de marzo de 2025. É un boletín de 11 de maio de 2026, no que pasan a anunciar que se vai a cobrar as facturas de máis dun ano antes. Entón, queremos saber a que se debe, por que o retraso no cobro das facturas do servizo do SAF leva máis dun ano de demora. Tamén queremos sinalar que desde o Concello se está chamando aos usuarios para que modifiquen os contratos asinando un novo contrato por un número de horas determinado inferior ás que teñen concedidas. Parécenos isto un caso moi grave. Sabemos de casos reais que podemos presentar de persoas que chamaron para que foran a firmar un novo contrato por 60 horas cando teñen concedidas 94.
a pesar da demanda desa familia de que se cubran todas esas horas. Queremos saber por que está a pasar isto. Varias persoas tamén se nos achegaron para protestar pola eliminación do bus ao cemiterio. No seu día se nos comentou que se iba a suprimir ese bus porque non había usuarios suficientes, pero parece ser que sí hai certa demanda. Igual non é suficiente a demanda como para poñer un bus, pero sí hai persoas maiores, mulleres, sobre todo, que non teñen coche nin teñen forma de chegar ao cemiterio, habería que buscar algunha forma de darlles unha solución. A mellor non habéis que poñer un bus todas as semanas, siquera, pero algunha alternativa, un microbús en certos momentos do mes, pois sí se les podería dar, porque esas persoas non teñen forma de ir ao cemiterio e a parada do bus, do transporte público, está a 4 kilómetros andando. Tamén queremos preguntar que pasa cunhas obras que hai na rúa Doutor Malvar, na beirarrúa da perfumería Marta Meneiro. En que consisten esas obras e por que levan meses abertas, hai unhas zansias que non sabemos por que son. Respecto a unhas entradas que vimos en rexistro, gustaríanos que nos responderan por un expediente por un suposto vertido procedente do alcantarillado público, polo que pregunta a Dirección Xeral da Garda Civil. Tamén por 2 desestimento ou renuncia de Telefónica por licencias de obras. E, finalmente, outra das entradas de rexistro que nos chamou moito a atención é que a Comunidade de Propietarios da Avenida Naturais, número 44 de Fene, solicita que se ingrese a contilla da cota da comunidade. Neste tema xa sabemos que é un procedimento habitual para cobrar, pero a nosa inquietude ven derivada de algúns comentarios de veciños, incluso desa mesma comunidade, que nos preguntan se as reunións de comunidade o Concello asiste ou non, e se está revisando que as cotas que se lles manda pagar son as que se lles corresponden, porque hai algunhas dúbidas razonables de que non é así. Temos un rogo para a Rúa Queiruga. Esa rúa tivo un cambio de sentido no aparcamento. Se aparcaba na beirarrúa da dereita, se podía aparcar na dereita, e agora se pode aparcar na beirarrúa da esquerda. Na beirarrúa da dereita había unha praza á altura do centro de día, unha praza para persoas con mobilidade reducida, que queda inutilizada ao pasar o sentido de aparcamento na outra beirarrúa, na esquerda, con outra praza na esquerda. Me estou liando, pero o tema é que hai á mesma altura 2 prazas de minusválidos, unha dereita e outra esquerda. Fomos testigos un día de ver como había coches aparcados ocupando ambas prazas, co cal se está ocupando toda a rúa e había unha caravana de 5 coches. Rogamos que se borre de alguna forma a praza que non se pode utilizar. E mal que nos pese, tamén queremos traer a este pleno un tema no que é insistente o Grupo Popular, pero que nos parece que merece unha explicación que é sobre a tala das árbores. Porque no Parque Lineal, no Parque do Río Cádabo, vimos que se talaron varias árbores e queríamos saber por qué, e ademais non só queríamos saber por que se talaron esas árbores, sino que está pasando con eses terreos, se eses terreos forman parte do parque ou non, onde están esas edificacións ruinosas, se son municipais, se lles vai dar algún uso ou que plans teñen sobre ese tema. Porque, ademais, agora se permite o acceso dos usuarios ao parque a esa parte que antes era privada. Entón, queremos saber que é o que está pasando aí.
E tamén unha chamada de atención sobre o propio parque lineal, porque presenta un estado de deixadez e abandono considerable, con eses bancos de formigón que non sirven para nada, non teñen uso posible. Tamén queríamos referirnos ao bando publicado pola Alcaldía relativo á xestión da biomasa en relación á prevención de incendios forestais. Compartimos plenamente o obxectivo dese bando, vaya por diante. Estamos vendo que nun contexto de temperaturas cada vez máis elevadas e maior risco de incendios, a prevención debe extremarse. É sempre mellor actuar antes que lamentar despois. Agora ben, creemos que a información debería ser un pouco máis clara e comprensible para toda a cidadanía. O bando emprega conceptos técnicos e referencias urbanísticas que poden ser difíciles de interpretar. Eu non sei se os propietarios son conscientes de que realmente teñen que limpar as súas propias fincas, porque eu lín este bando e cando vexo aquí que a súa obriga para xestionar a biomasa nas parcelas afectadas polas redes secundarias de faixas, me quedei como estaba. E fun ao plan municipal de prevención e defensa contra os incendios do Concello a consultar a ver se eu estaba incluída dentro desto e tamén me quedei como estaba. Son cuestións e linguaxe moi técnica que pensamos que debería facerse un esforzo por facela comprensible para toda a cidadanía. Non sei se, ademais da publicación deste bando, este goberno realiza algunha comunicación individualizada, como fan noutros concellos, para que os veciños limpen as súas parcelas e as súas fincas. Non sabemos se este bando é só para os montes ou se é tamén para as parcelas urbanas. Gustaríanos que se nos explicase un pouco, porque creo que habendo no rexistro tantas entradas de petición de limpeza de biomasa, non debo ser a única que non entende moi ben este bando. Ademais, nun aspecto no que hai unhas sancións tan elevadas, se non se fai, consideramos que se debería facer un esforzo. Neste sentido, tamén queremos saber se estas persoas, os veciños e veciñas de Fene, tiñan ata o 31 de maio para a limpeza. Queremos saber si, unha vez finalizado este prazo, si se revisa que se cumprira ou non, en que sentido vai o cumprimento deste bando. Outro tema que nos interesa é, queríamos saber si Servizos Sociais está a prestar información a persoas migrantes en relación co proceso extraordinario de regularización que permanece aberto hasta finais deste mes. Non sabemos se hai en Fene unha demanda significativa sobre esta situación ou non, pero gostaríanos saber se está habendo demanda de información, se lles está atendendo e tamén se existe algún tipo de convenio ou acordo con algunha ONG ou algunha institución para derivar esas consultas, porque os servizos sociais somos coñecedores de que poden dar información, pero non poden facer a tramitación. Entón, se existise algún tipo de convenio ou ONG, desde logo aliviaría o traballo de servizos sociais, xa de por sí moi tensionado cos temas da axuda no fogar. Nos enteramos pola prensa de que a piscina estará pechada polo menos 2 semanas por unha avaría. Queríamos saber cal é a situación, que avaría esta e que está pasando na piscina, pois este peche se suma ao sucedido hai uns días por un problema nunha caldeira. Nos enteramos pola prensa. E polo que quero, claro, se se falou en comisión, eu non estaba nesa comisión, non me corresponde, por iso quero preguntar que está pasando, porque xa saiu en prensa en 2 ocasións. Pero entón pode rectificar vostede que se enteraron pola prensa non é problema de que non se comunicara. Houve unha comunicación na comisión, non sei se o resto das persoas do Partido Socialista foron a esa comisión,
pero non se pode enterar pola prensa, igual vostede sí, pero o resto do seu grupo houve unha comunicación na Reformulo a miña comisión. petición. Queremos saber que está pasando na piscina cando en 2 ocasións se tivo que pechar por avarías. Tamén, en relación a isto, queremos saber se os usuarios da piscina que non puideron ir eses días en que estivo pechada, se lles vai reducir as cuotas ou se lles vai a devolver o importe deses días que non puideron acceder ao servizo. Temos un rogo en relación ás sendas peonís. Unha vez que se finalizaron as sendas peonís do Camiño do Regueiro e a da Estrada da Palma, nas que a Deputación da Coruña aportou 300.000 euros, rogamos que teñan en conta que hai unha demanda histórica dunha senda peonil en Barallobre do Instituto ao cemiterio. Isto permitiría, ademais, que as persoas que van ao cemiterio poidan ir con máis seguridade. Rogamos que teñan en conta para o futuro. E queríamos traer tamén a pleno o asunto da pasarela sobre a vía do tren en Perlío, entre Marqués de Figueroa e o Cruceiro. Isto, como saben, mellor que a min, esta é unha actuación moi necesaria, moi demandada, especialmente porque a xente sigue circulando, sigue atravesando as vías, é moi perigoso para as persoas. Foi unha iniciativa de longo percorrido que comezou xa sendo alcalde o socialista Iván Puentes, que fixo súa o goberno do BNG e así o anunciou o alcalde Juventino Trigo en 2021. Na hemeroteca se pode consultar todo. En 2021, Juventino Trigo afirmaba que o asunto estaba desbloqueado e que se iba a asinar un novo convenio próximamente. No 2023, volveuse a anunciar en prensa que había unha solución definida, incluso se publicou en prensa como iba a ser con ascensor, con rampas, escaleiras, etc. Por iso, agora que escoitamos que os atrasos se deben a DIF ou a cuestións pendentes da tramitación, entendemos que sí que certamente pode ser parte de verdade que a retraso se deba a DIF, pero sería pouco serio negar que un proxecto destas características participan varias administracións e que cada unha ten que cumprir as súas funcións. A DIF é unha entidade pública de ámbito estatal que xestiona miles de quilómetros, cun orzamento de miles de millóns. Para a DIF este proxecto é un proxecto máis, pero para este Concello é un proxecto moi importante e debería ser unha prioridade, e debería ser o Concello que estivese en riba continuamente para sacar adiante este tema. Desde o 2021 se ven anunciando en prensa que se vai a solucionar. Agora que se volve a falar outra vez de intencións sobre esta pasarela, queríamos que se nos explicase concretamente en que punto exacto está, que obstáculos quedan por resolver, que xestións quedan por facer e para cando realmente se vai a convertir nunha realidade e deixará de ser un anuncio de prensa. E para finalizar, no pleno pasado, preguntamos pola demanda dos veciños da Avenida de Conces que teñen os problemas de accesibilidade nas súas vivendas e se nos contestou que este Concello só pode ofrecer asesoría a eses veciños porque a estrada é autonómica e a parcela onde se pode actuar é unha parcela privada. Preguntamos nese pleno se lles estaba a ofrecer asesoría. Non se nos contestou e reiteramos de novo a pregunta. Se lles está ofrecendo asesoría a eses veciños ou non. Gracias. Damos por rematado o pleno. Hai dúas palabras pedidas. Isabel, por favor.